Hola, hola, hola a todos e a todas. Un saúdo, como sempre, dende aquí, dende Radio Oleiros. Como cada semana, como cada vez que nos achegamos ao fin de semana, damos esa benvida a este espazo, a este Todo está nos libros, este espacio de Radio Oleiros e das bibliotecas municipais de Oleiros, no que cada semana, pois xa saben, recomendamos dende aquí boa lectura, recomendanos boa lectura dende as bibliotecas, libros para nenos e nenas e libros para adultos. Unha semana máis será con Uxío Pedreira. Que tal, Uxío? Benvido. Boas tardes. Imos logo alá e, como sempre, pois, eso, facendo esas recomendacións que cada semana nos traes e recordando que, ademais de isto que ti nos recomendas, pois xa saben que nas bibliotecas de Oleiros poden atopar moitísimas outras cousas, non? Efectivamente, sí. Hoxe trae un libro, mira, para os máis novos, comenzamos por aí, pois trae un libro titulado Osa e Lobo, de Daniel Salmieri, dun norteamericano que é ilustrador e escritor para nenos, e está publicado por Edicións Caré. Decía que era un libro para aproximadamente a partir dos 6 anos, sempre unha recomendación orientativa, non é tampouco algo coercitivo, digamos. Claro. Incluso pódese ler con nenos máis novos e tamén, obviamente, podemos ler os adultos. Para mí sempre é unha satisfacción consultar libros da zona infantil porque descubres auténticos tesouros. E a verdade é que este, por exemplo, a nivel de ilustración é un libro estupendo, é un libro en formato máis ou menos grande, de 25 por 25 en tapadura, e que, bueno, pues ten debuxos moitas veces a dobre páxina, non? Entón, bueno, pues este home, Daniel Salmieri, a verdade que é un ilustrador estupendo, e simplemente cuns lápis de cores, non? O sea, uns medios básicos, pues desenvolve a historia de Osa e Lobo, que como se titula o libro, de dous animais que saen un inverno do seu acubillo a dar un paseo. Os dous atópanse no medio do bosque, un bosque cheo de neve, un bosque inhóspito para moitos, pero para eles o seu hábitat natural, e a partir de aí comenzan un paseo e van charlando, ¿no? E a verdade é que é un libro interesante, un libro, digamos, que trata a historia da amizade entre dous animais, que pode ter moitísimas analogías, que pode ter correspondencias no mundo humano, e ves, pues, como é o mundo da natureza neste Osa e Lobo que traio hoxe aquí, porque, bueno, pareceme, xa digo, de tanto desde o punto de vista estético como desde o punto de vista do contido, pues unha opción interesante para fin de semana. Claro, falabasnos, Uxío, da importancia das ilustracións. Cada día parece que se está cuidando moitísimo máis o que é o tema da ilustración nos libros infantís, e hai verdadeiras xoias, non? Sí, a verdade que sempre un descubrimento, xa digo, ir á zona infantil das bibliotecas, porque sexa dun libro xa máis ou menos clásico que se volve a editar, ou sexa dunha novidade, podemos atopar con auténticas xoias, non? E, bueno, pues eu sempre lle digo tamén aos adultos que pasen por ali, porque tanto para recomendar aos máis novos e ler con eles e con elas, ou ben por a propia satisfacción de descubrir unha xoia, como xa dixen, a nivel estético, pois a zona infantil pois é unha destas posibilidades que temos nas bibliotecas, que sempre está aí, moitas veces casi sen visitar. Claro. Bueno, pois Osa e Lobo é o título que nos recomenda esta semana. Decíasnos ti que, bueno, a modo orientativo aí de 6 anos en adiante, non? Sí, efectivamente. En canto a recomendación que nos faz tamén para adultos, para a xente maior, que nos trae esta semana? Pois mira, hoxe trae unha recomendación especial porque hai uns días morreu Francisco Pillado. Sí. Bueno, pues é un dos intelectuais e un dos homes máis importantes na cultura galega dos últimos 60 anos, por decirlo de alguma maneira, ¿no? E ademais un gran colaborador das bibliotecas de Oleiros. Efectivamente. Pois alá, en fin, ali estaba sempre que se lle requería e bueno, sempre disposto a colaborar con vos, non? Sí, el foi veciño de Oleiros durante anos, ele e a súa familia, Noli e as fillas, e, bueno, pues sempre foi unha persoa moi próxima a nós e colaborou dun xeito altruista durante décadas, porque ten vido aquí as bibliotecas a impartir conferencias
conferencias, a presentar libros, e colaborou en moitísimas ocasións connosco, e, bueno, a verdade é que sempre foi unha destas persoas que paga a pena coñecer, non? El é un home que, bueno, o traio aquí hoxe por motivos obvios, e traio un libro que se titula No Pazo de Laiovento, Conversas con Francisco Pillado Maior, de Xosé Luna San Martín. É un libro que se publicou hai uns anos por Espiral Maior, que, bueno, Espiral Maior está dirixida por Miguel Anxo Fernán Bello, que foi, como se ve no libro, un dos mellores amigos de Francisco Pillado. E este é un libro de conversas no que repasa pois toda a súa vida, non? E, bueno, foi unha vida desde o punto de vista cultural e humano rica, porque digamos que desde as primeiras lembranzas até as súas últimas experiencias nestos anos pasados, pois é un libro que nos axuda tamén a entender o mundo social, político e cultural da Coruña e o mundo galego, porque, bueno, pois xa arranca no ano 41, cando el nace, e as súas primeiras lembranzas van por aí, e despois imos vendo como el foi medrando, como el foi, digamos, contactando con xente, os estudos na Academia Galicia, onde, por exemplo, coñece a Manuel Lourenzo, que foi un home fundamental tamén no seu avatar intelectual, porque entre eles dous pois deronlle un pulo novo ao teatro galego, e hoxe por hoxe pois son eles dous dos maiores especialistas que hai na materia, non? O seu interese pola música e lectura, as colaboracións na radio, a incorporación ao mundo laboral, non? No gabinete de prensa da refinería, comenzou a colaborar tamén co grupo de teatro do Facho, grazas, por exemplo, a Leandro Carré Alvarellos conta como descubre os textos dramáticos galegos. Decía que él e Manolo Lourenzo, e os que en ese momento traballando na materia, pois non coñecían nada do teatro galego, porque desde o punto de vista educativo e formativo fora unha formación que se lles furtara, non? Estaba, digamos, metido baixo sete chaves, non? Entón, bueno, pois el colabora tamén como profesor con colectivos marxinados, temos unha presenza de xente como Luis Seoane, Díaz Pardo, García Sabel, Miguel González Garcés, Rafael Dieste, Varela Buxán. Funda tamén a Escola Dramática Galega con outras persoas no 1978, tamén é cofundador de Laiovento, unha editorial a día de hoxe segue a funcionar e que ten un catálogo dos mellores que hai hoxe en lingua galega. Nos explica tamén nos últimos anos como foi a súa experiencia pois no Consello da TVG. Hai lembranzas tamén constantes a persoas que tiveron moita influencia na súa vida, que os cal tivo amizade como Manuel María ou Luisa Villalta, cos cales colaborou en diferentes proxectos. É un libro que, bueno, para todos os que coñecimos a Francisco Pillado, por resulta hoxe por hoxe unha ferramenta fundamental, porque xa é un libro que xa supera o aspecto biográfico, desde o momento que nos aporta moitísima información, xa digo, dos últimos 60 anos, claro. E que nos trae pois moitísimas lembranzas para todos os que o coñecemos, porque foi unha satisfacción e foi unha honra pois ser amigo del, ¿no? E, xa digo, foi colaborador das bibliotecas de Oleiros, podería pois comentar moitas anécdotas, sí. Sempre foi un home que aportou generosamente o seu talento, os seus coñecementos, sempre dun xeito altruista, xa digo, non cobrou nunca nada, e a verdade é que en Oleiros, e creo que en moitos sitios, deixou unha pegada moi fonda. Por iso traio hoxe este libro aquí, da man de Xosé Luna San Martín, que tivo a sorte de conversar con Francisco Pillado, e dar o prelo este libro, da man de Espiral Maior, que tamén que nos fixo un agasallo estupendo, deixándonos esta obra que, bueno, vai nos facer lembrar hoxe a Francisco Pillado. Agora mesmo estou aquí diante coa pantalla do portátil e estou vendo un post que lle dedicamos hai uns días no blog das bibliotecas, sí. Porque, bueno, sempre foi, xa digo, un amigo noso
e un colaborador estupendo, e aquí, pois, nese post, pois, hai tamén información, por exemplo, de obras que publicou el, ¿no? Do teatro galego, o Dicionario do Teatro Galego, ou aqueles dedicados, por exemplo, pois, a Luís Freire, a Manuel Lugres Freire, en fin, traducións que fixo, outros libros de conversas, bueno, en fin, a figura de Francisco Pillado é irrepetível, digamos, un home que, xa digo, sempre estará vencellado á cultura galega e que abriu moitísimos camiños, tanto no mundo do teatro como no mundo da edición, por exemplo, ¿no? Foi un home, digamos, con moitísima iniciativa e, xa digo, sempre colaborando dun xeito solidario, dun xeito desinteresado, e a obra del, pois, esperemos que teña continuadores, porque sempre foi, xa digo, unha persoa que traballou no primeirísimo nivel, ¿no? Así que traio hoxe este libro aquí, é moi fácil de atopalo porque está prácticamente en todas as bibliotecas de Oleiros, e, bueno, pues aproveito para saudar a familia e para, nada, pues decirles que foi unha honra colaborar con Francisco Pillado, coñecelo, e que nunca nos esqueceremos dele, obviamente. Claro. Bueno, pois unha obra, No Pazo de Laio Vento, o título da obra que nos recomendas. Decías, en fin, para a xente que coñeceu, que coñecemos a Pillado, imprescindible, pero seguramente tamén para quen o coñecera menos, en fin, e que irá a aprofundar un pouco no que foi ou no que significou Francisco Pillado, e incluso tamén na época, como ben decías, que lle tocou vivir, pois seguro que é unha lectura moi recomendada, non? Sí, é un libro que está moi ben escrito, un libro editado magníficamente por Espiral Mayor e que ten aproximadamente 300 páxinas, ten un apéndice fotográfico moi interesante e, bueno, pois a verdade é que é un documento xa de moita importancia para coñecer a historia contemporánea e os avatares culturais, xa digo, das últimas décadas, Así que, bueno, trae hoxe este libro aquí como homenaxe, ¿no?, ao propio Francisco Pillado, e tamén como testemunha dun libro que vai perdurar, ¿no?, que as novas xeracións que queiran saber, como ti ben dis, o que pasou décadas atrás no mundo cultural, no mundo social, no mundo político, pois tamén é un documento para consultar. Claro que sí. Uxío, estes dous títulos, tanto que nos recomendabas para os máis pequenos, o Sailobo, como este No Pazo de Laio Vento, donde os podemos atopar? En calquera das bibliotecas de Oleiros? Mira, o Sailobo témolo en Rialeda, e o No Pazo de Laio Vento está en todas as casas de Oleiros, o sea, é moi fácil dar con el, ¿no? Porque é un libro, xa digo, que temos agora mesmo, según as miñas notas, 6 exemplares nas bibliotecas. O sea que é un libro perfecto, de fácil acceso. Moi ben, bueno, estamos xa casi no tramo final do mes de agosto. Como andan as bibliotecas? Temos bibliotecas algunha pechada? Están todas abertas? Bueno, sempre ti acostumas sempre a recordarnos que temos digamos, un instrumento que é moi importante para, en fin, para estar ao día en canto a todo o que acontece nas bibliotecas, que é o blog das bibliotecas, non? Ou a página web. Tanto no blog das bibliotecas, bibliotecastoleiros.blogspot.com, como no apartado correspondente da página web, pues son dúas portas interesantes para contactar connosco, para saber como estamos e que actividades desenvolvemos. E, bueno, pues sempre o blog e a página web funcionan as 24 horas do día, ¿no? E, por exemplo, agora mesmo estou vendo pues as últimas novidades en DVDs en agosto, aquí en Rialeda, tamén en libros, temos a nota de Francisco Pillado de uns días, temos, bueno, pues diversas recomendacións anteriores, tamén DVDs de cine infantil e juvenil, bueno, exposicións varias, tanto en Rialeda como en Santa Cruz, como en outras bibliotecas, pero sempre unha xanela aberta que nos dá moitísimas posibilidades. Claro. Conectando, como que decías ti, e falando dos horarios, neste mes temos a Rialeda de Santa Cruz abertas todo o día, en horario continuo. Mera e Oleiros e Lorbé están abertas pola mañá. Dorneda abre desde o martes que ven, o martes que agora mesmo está de vacacións, pero o martes 24 xa está aberta pola mañá, e nos agora mesmo está pechada até fin de mes por vacacións.
Perfecto. Moi ben, pois, como sempre, Uxío, un placer, moitísimas grazas por traernos estas boas recomendacións literarias e por conversar cada semana con nós, e seguimos atentos, seguimos recordando aos nosos ointes que a súa disposición están naturalmente as bibliotecas de Oleiros, e o que agora mesmo nos comentabas, que temos un instrumento como é o blog das bibliotecas de Oleiros, ou tamén na página web do Concello, pois para estar ao día, non, de todas as novidades que se produzan. Efectivamente, as bibliotecas están abertas, xa digo, coas particularidades do horario que acabo de comentar no mes de agosto, e que, bueno, que nos visiten os que nos están a visitar, porque sempre unha opción, con praia ou sin ela, ter un libro na man, ou un DVD ou un CD. Nas bibliotecas hai moitísimas posibilidades, e estamos moi satisfeitos de contar coa confianza dos nosos lectores e lectoras, así que, bueno, grazas tamén á Radio Municipal por darnos esta oportunidade de conectar cos nosos ouvintes, e nada, boa fin de semana para todos e todas. Pois moi boa fin de semana, Uxío, un placer, hasta a próxima. Gracias. Chao.